O venres pola mañán temos 4 charlas. A primeira é de David García Torres, é un veterinario catalán. Traballa basicamente na provincia de Girona e máis en Menorca e asesora explotacións sobre alimentación e diversos temas. A súa charla vai versar sobre control de vectores. Son basicamente roedores, aves e insectos que entran nas explotacións e teñen certa influencia en contagio de enfermedades, introducción de enfermedades na explotación e demais. Entón vai contar a súa experiencia, ten un par de anos traballando fuerte sobre o tema de control de vectores, non só mediante métodos químicos, métodos biológicos, caza no caso de aves rapaces para control de aves, palomas e demais. Esta é a primeira charla da mañán. A continuación, a seguinte charla é dunha compañeira nosa de Almudena Tato, que traballa no Servicio de Calidad de Leite, e vai a dar unha charla sobre secado selectivo, entre interrogacións por secado selectivo, porque hasta agora nas explotacións estabas usando de forma continuada a aplicación de secado antibiótico en todos os animales que cesaban a lactación. Eso non ten por que ser necesariamente así, de feito, ora, por normativa europea, hai que baixar o consumo de antibióticos a nivel xeral en todo tipo de producións animales, e aínda que no caso do bovino non somos o sector con máis consumo de antibióticos, temos un compromiso de baixar ese consumo. É unha maneira de facelo, nos animales que sea posible, sin empeorar os recuentos celulares do leite da explotación, non usar este tipo de produtos antibióticos para baixar o reconto. Temos depois un pequeno descanso e acto seguido seguimos con Rebeca Zembranos, é unha agrónoma española, concretamente de León, que traballa en Alemania asesorando explotacións en temas de alimentación e en contabilidade, en temas técnico-económicos, sobre todo porque son explotacións onde traballa ela de Sajonia, unha zona que pertenecía a Alemania do Leste, explotacións de gran tamaño, gran base territorial, varios empleados. Entón, ten moi enfocado a temas económicos, de feito a charla ten un nombre chamativo que fala de 40.000 litros por vaca, que refire a vida productiva e intentar que os nosos animais duren os máis anos posible para rentabilizarse. E a última charla da mañán é de Juan Moreno, é unha persona mexicano, traballa en Estados Unidos desde toda a vida, é un dos CEOs de Sexing Technologies, unha empresa de sesaxe de semen, líder do mercado mundial, e tamén moi implicado en temas de selección genética. A súa empresa comprou recientemente unha casa de semen TAG e vai falar de produción de proteínas animales para un mundo que vamos cara a 10.000 millóns de persoas e de produción de proteínas animales a través da xenética para intentar... Creo que vai ser unha charla moi interesante, falando de influencia sociolóxica no noso campo e de presións de mundos políticos e demais. Creo que vai ser unha boa charla. E isto sería toda a mañán do venres.